A pesar da chuvia que desluciu a primeira xornada e mesmo obrigou a suspender algún espectáculo, a Feira Celta de Porto do Son pechouse cun gran éxito de público. Una pena por la lluvia, pero bueno, quedan todavía días y mejorará. Pues súper divertida. El año pasado también estuve y me lo pasé muy bien y le he dicho este año: tenemos que venir a estas fechas para que coincidir, vamos. Bueno, aparte de la lluvia, nada, los puestos, que la feria está muy bien, la verdad, y no tiene nada que envidiar a la feria de Coruña, la feria medieval, y que hay mucho ambiente a pesar del tiempo. Bueno, pois a verdade é que é moi divertido. Chegamos aí un anaquiño, o tempo non acompaña moito, pero bueno, como se suele dicir, o mal tempo boa cara. E ven moito ambiente, a pesar da choiva, moitos postos e moita animación, que é o que se busca agora no verán nas festas. Ya llevamos varios años viniendo, muy bien, muy bonito todo. O domingo foi o día de maior afluencia de visitantes que se achegaron ao pasado Celta do Son a través das numerosas actividades e espectáculos que se desenvolveron durante toda a xornada. O casco urbano converteuse nun gran mercado artesanal con animación de rúa e espectáculos itinerantes. As actuacións de gran formato foron as que xeraron maior expectación entre o público, entre elas Errantes, a cargo de Troula Teatro, ou o concerto celta de Lurte, que pechou a feira.